Nunha horta sempre hai que remexer, sempre hai un mundo que facer. Pero, si cabe, o mes de setiembre é o mes no que máis cousas hai que facer, porque hai que jardar a fruta, facer mermeladas, hai que recoller as lentellas, os tomates, jardar pementos, facer mermeladas, esas cousas. Entre outras cousas, o membrillo tamén é para facer neste mes de setiembre. Así que eu xa recollín os meus membrillos, teño bons membrillos, aínda que algúns son máis pequenos, tamén teño algúns que son moi jopeteiros. Así que vou facer membrillo. Si queredes ver como o fago, pasade hasta a cociña. Pois vamos a preparar o membrillo. Bueno, como a todas as recetas, hai mil maneiras de facelo, pero o que temos que ter en conta é que o membrillo, fagamos como fagamos a receta, temos que deixar a piel, porque na piel hai unha cousa que se chama pectina. E a pectina, bueno, que é un hidrato de carbono que non se absorbe nin no intestino, nin na tripa, nin nada, pero é moi bo porque se considera como unha fibra. Pero o que nos compete é que a pectina que teñen os membrillos, casi todas as frutas, pero en maior ou menor concentración, é que en contacto con agua e axudado ainda encima pola cantidad de azúcar que llevamos a botar, vai a ser o que consiga que o membrillo se una, que sexa espeso, porque a pectina en contacto con agua e ainda encima añadíndolle azúcar e cociñando eso, vai a facer como unha especie de gelatina. É o que vai a conseguir que o membrillo sexa compacto e duro. Pectina teñen moitas frutas, unhas máis e outras menos, pero a masán, cando está madura, na súa piel, tamén hai moita cantidad de pectina. Por iso se pode facer ben o membrillo con masán tamén, que non sería membrillo, sería un dulce de masán. Membrillo é, pois, o membrillo. Que vos iba a dicir? Por exemplo, hai mermeladas que ao mellor non vos espesan tanto, pero hai pectina a vender para añadirlle, así, por exemplo, non sei, o melocotón que non suele espesar tanto, si queremos tamén facela como unha especie de mermelada dura ou unha especie de dulce de melocotón ou de fresa ou así, que non cuaja ben en por sí, pois sempre se lle pode añadir pectina, pero neste caso os membrillos maduriños e as masáns xa teñen suficiente para facelo, así que vamos alá, manos a la obra. Fagamos como fagamos a receta, témolos que lavar, porque teñen como esta especie de pelo, que así é malo de salir, pero na agua salelle moi ben. Así que o primeiro que hai que facer é lavalos. O membrillo é unha fruta que é moi dura, é durísima. Aínda que estea madura, nunca vai a estar blanda. É un pouco complicada de manipular e de cortar, entón hai que ter cuidado. E canto máis nos acercamos ao medio, o pipo do medio é durísimo tamén. Entonces, temos dúas opcións para facer membrillo. Vou dividir máis ou menos a mitad e vou a facer as dúas recetas. Unha das formas é coselos así tal cual enteiros, botalos en agua e deixalos ferver durante un cuarto de hora, máis ou menos. E outra das maneiras é cortalos, así como están en cru, cortalos en cachos e poñelos a macerar co azúcar. Vamos a facer as dúas maneiras. Só os dividín á mitad para facervos as dúas recetas. Entonces, aquí só teño agua, que está a punto de empezar a ferver, e o que fago é botarlos lavados así a agua. E a maneira de cortalos en corto dunha parte
despois a outra, e despois nun lado, e noutro, e corto en cachiños. E o que nos quedou aquí de caroso tamén o podemos aproveitar así. Unha vez que temos a carne lista do membrillo, o que temos que facer é pesalo para saber a cantidad de azúcar que llevamos a botar. Eu, o azúcar que lle boto é a mitad do peso da fruta, a mitad en azúcar, porque a mí non me gusta moito dulce, pero podedes lle botar o que vos queirades. A 1 kilo de carne de membrillo, eu botolle medio kilo de azúcar, pero podedes lle botar 600, 700, 800, ou a mesma cantidad de azúcar que de fruta, e así salirávos un membrillo dulzón. Si vos gusta está genial, porque ademais así, si vos gusta con tanto azúcar, vai vos axudar a poder conservalo durante todo o ano, porque o azúcar tamén é un conservante. Pero eu boto ya a mitad do peso de carne de membrillo en azúcar. De fruta é 1 kilo xa, entón poño aquí 600 gramos de azúcar. Boto yo así por aquí. Esta fruta, agora así co azúcar, hai que deixar macerar. Calquera fruta en contacto con azúcar vai a soltar toda a agua, vai como a deshidratar. E esa agua é que nos vai a axudar a cociñalo, porque este está crudo. Recordamos que este é o crudo. Canto tempo hai que deixalo así a macerar co azúcar? Non sei, en media hora, 1 hora, dependendo tamén do calor que faga, xa ten un montón de agua, xa non habería que esperar máis. Pero hai que o deixa dun día para outro e non pasa nada. Que vai a pasar? Que vai a oscurecer bastante. Entón este membrillo vai nos a salir con un color un pouco castañiño. Tamén o podemos evitar un pouco botándolle un pouco de zumo de limón. A 1 kilo de fruta, como é neste caso, boa falta lle fai o zumo de todo este limón. A min o membrillo gústame moito que sepa a limón. Se non vos gusta, botadeslle solo o zumo, que casi non lle vai a aportar sabor nin nada. Solo vai a evitar que a fruta se oxide tanto que colla un color demasiado oscuro. Pero a mí gústame tanto que eu lle boto incluso a tona do limón, e máis o zumo. E aí o vou deixar a macerar unha horiña. E mentras tanto, xa temos estes para quitar. Estes agora están máis blandiños. Esperamos a que enfríen para poder manipulalos. Mirad, estuveron fervendo como, non sei, 10 minutos. A verdade que se cose moi rápido. E mirad que xa están blandiños, vedes? Vamos a pesar tamén esta carne de membrillo para saber a cantidad de azúcar que llevamos a poñer. 1 kilo 300. Pois iso vai a ser a mitad o que lle botemos de azúcar. 650. E isto é o que lle boto tamén aquí. E o igual que a outra preparación, vou a botar a tona dun limón e máis o zumo. As cuñas quitámoslas, que as cuñas non nos interesa que as leve. E ora, pois, poñémolo ao lume. Ao principio ten que ir pouquiño a pouco, co texto posto para axudarlle a que críe agua, para se poder coser pouquiño a pouco. Despois, cando teña máis agua, podemos dar máis lume, máis forza, pero ao principio ten que ir pouquiño a pouco para que vaya collendo agua. E mentras tanto se vou ir poñendo tamén a outra preparación, o que está crudo, porque xa empezou a coller como un pouquiño de agua, e xa non vou esperar máis, e así xa vou facendo os dous. Pero recordade que o que está crudo podedelo deixar a macerar incluso dun día para outro, se queredes.
máis ou menos sobre 40 ou unha hora, 40 minutos, unha hora é o que tarda en cociñarse o membrillo. Este é o que previamente cosemos un pouquiño, que xa está empezando a desfacer o azúcar e se pode ter un pouquiño de agua. E este é o que estaba macerando en crudo, que tamén xa ten aguiña. Gustaríame moitísimo que non quedase ningunha dúda, pero ás veces as persoas que sabemos facer, por exemplo, unha cousa, pasamos por alto algún detalle que ao mellor non ten importancia, pero non é porque teña secreto, simplemente porque se me pode pasar ou se me olvida. Entonces, se tendes algunha dúda, sexa cal sea, todas as preguntas son válidas e boas. Este é como un chat do WhatsApp ou do Facebook, buscades aí onde pon comentarios e aí me podedes preguntar o que queirades, que eu, se o sei, respondereivos. E se non, tamén busco a pregunta onde sexa, tamén vos axudarei se podo. Pero suscribídevos ao canal e non vos vallades sin darlle o like, porque, non sei, para min é importante. É unha maneira que tendes de me axudar. E tamén se queredes compartir o vídeo ou así, por favor, con quen queirades. Sentídevos en total libertad. Pasados 10 minutos, como se teñen agua suficiente, non hai que telos tapados. Este é o cocido, este é o cru. E esta sería a diferencia máis notable entre cociñar os membrillos antes de botalos á torteira, porque este xa está feito e leva ao lume exactamente unha hora. E este, que son os membrillos crudos, casi tamén xa están, pero ainda teñen que cocer un pouquiño máis. Entonces, este só vamos a triturar. E estes son os membrillos que se cociñaron en crudo. Este é o aspecto do que cociñamos antes e este é o que fixemos en crudo. Agora xa listo, triturado, só queda poñelo en moldes. Podémoslo poñer en moldes máis pequenos ou en un moi grande, eso xa a gusto de cada quen, como o vallades a consumir. Pero en este momento é cando se lle poden añadir, por exemplo, pois noses ou algún tipo de semillas que lle queiramos botar, tipo, non sei, pipas de calabaza ou semillas de chía ou de... non sei, calquera cousa que queirades añadirlle en seco, claro, que sean semillas ou así. Agora é o momento adecuado. Eu a un voulle botar noses, que nos encanta con noses, e o outro vou na deixar tal cual. Teño aquí noses e pipas de calabaza e voulle botar ambas as cousas. As pipas botollas así tal cual e as noses desfajos un pouquiño. A cantidad, pois, é totalmente a gusto de cada quen. E antes de que enfríe, damoslle así os golpiños para que asente ben en todo o molde. E igual que antes, damos uns golpillos así e arromámoslo un pouquiño para que asente.